toi, moi, elle. Nous qui sommes sans passé, les femmes, nous qui n'avons pas d'histoire, nous qui n'avons pas d'histoire. Depuis la nuit des temps, les femmes, nous sommes le continent. Moitas grazas por convidarme a celebrar este 8 de marzo tan especial no 2025 e quero facelo pensando nas pioneiras, nas mulleres de ciencias e nomeadamente de matemáticas que dende Galicia nos axudaron a coller a ponte da ciencia no momento torture. O feminismo non é unha opción, é unha necesidade para que a ciencia sexa ciencia. Para que a ciencia sexa útil para toda a sociedade, ten que incluir a toda a sociedade. E iso implica facerse as preguntas de outro xeito, iso implica facer un revisionismo histórico do saber científico e con rigor. E para que sexa con rigor ten que ter perspectiva feminista, non hai outro xeito. As preguntas que sempre se fixeron quizáis non estaban tendo en conta isto tan simple que estou dicindo, por iso temos que facernos outras preguntas. E cando unha nena hoxe se pregunte se pode ter cabida neste traballo que é a ciencia e facer investigación, temos que estar aí, como estiveron outras por nós, para dicirlle que ti podes, que ti eres parte da ciencia e que serás tamén o seu futuro. Debout, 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 debout. Reconnaissons-nous, les femmes, parlons-nous, regardons-nous. Ensemble, nous opprimons nos femmes, ensemble, révoltons, Torturée. debout, femmes esclaves, et brisons nos entraves. Debout, debout, debout. Ola, son Sonia Villapol, son neurocientífica, traballo no Texas Medical Center en Houston, nos Estados Unidos, en Texas, e son galega, son de Bretoña de Lugo. Pois ben, quería mandar esta mensaxe para reivindicar de alguma maneira a miña profesión, a de científica, e animar, en certa maneira, tamén a todas as rapazas que para emprender esta carreira científica, a pesar de, ben, do difícil que é este mundo, esta carreira, non tanto para homes como para mulleres, pero, ben, quizás especialmente para mulleres é complicado. Se teñen esa pasión, pois que sigan adiante. Eu, cando era pequena, non había moitos referentes, pero sempre tive inquietude por ler esas entrevistas ou biografías, por escoitar falar destas científicas, como empezando en Margarita Salas, que depois a coñecida en persoa, a Rita Levi Montalcini, que era outro premio Nobel, e sin dúbida algunha a grande referencia que coñecíamos de pequenas era Marie Curie, non? Con todo, a miña maior fascinación sempre foi a traxectoria e o traballo de Severo Ochoa, e nunca tiven esas inquietudes de entender que non podía facer algo por ser muller ou home. Entón, iso creo que é algo moi principal. Hoxe en día a situación é moi distinta. Desde os primeiros niveis educativos presentanse referentes femeninas na ciencia, fálase, faise un esforzo consciente para visibilizar as súas achegas, os seus descubrimentos, o que axuda, sin dúbida algunha, a inspirar as novas xeracións, e aínda é moi necesario isto, para eliminar certos tabús ou certos pensamentos críticos en relación. Eu aprendín a ignorar realmente os teitos de cristal, porque frustraba-me demasiado e decidín facer que non existe, non é seguir adiante, con paso firme e ignoralos de certa maneira, que non significa isto que non me afectaron. Por lo tanto, non hai que deixarse de desanimar a queñes diga que non
calquera persoa que che diga que lle dé unha rapaza, unha muller, unha rapaza que non valen, ou que para a carreira que elixiron, a carreira científica ou as carreiras en STEM, como se chaman aquí, pois porque é demasiado difícil, porque ten demasiadas matemáticas ou porque é demasiado complicado ou incanzable para elas, pois simplemente que non escoiten, que non escoiten isto porque é perxudicial e non é verdade, que confíen nas súas capacidades, na súa paixón, na súa determinación, e moitas veces os prexuicios e as influencias negativas, pois eso, poden destruir vocacións e hai que ter cuidado. Se eu lle fixera caso a miña profesora do instituto, seguramente non estaba dirixindo hoxe en día no centro biomédico máis grande do mundo o meu propio laboratorio, non? Por lo tanto, hai que evitar estes comentarios. E ben, cando vexo a miña traxectoria, por exemplo, vexo moita ilusión e disciplina e é o que recomendo. Ter sempre ilusión, unha ilusión inmensa por todo o que se fai e ir escalando na montaña que nos chega cara a cúspide. A veces hai que baixar escalóns, pero pois colles forza para seguir subindo e iso é o que a miña recomendación máis grande, non? Pero sobre todo na miña traxectoria tamén destaco que vexo moi poucos agasallos. Nada do que conseguín me foi regalado, aunque é certo que tive moita sorte tamén. Por lo tanto, hai que eso, rapazas, incluso rapazas sin un tipo de dúbida non van a sobresaír se non adican moito traballo, moito esforzo e moita perseverancia neste camiño, non? Pero imposible, non existen imposibles. Diránche que é imposible, pero iso non é certo. Agardo que pasedes moi bon día e a celebrar o 8M como se merece. Hasta loguiño. Le temps de la colère des femmes, notre temps est arrivé. Connaissons notre force, femmes, découvrons-nous des milliers de Nomeadamente de matemáticas que dende Galicia nos axudaron a coller a ponte da ciencia no momento actual. Quero referirme, por exemplo, a Antonia Ferrín ou a María Bonenburger. Creo que foron valiosas e creo que foron as que fixeron camiño para que outras estemos hoxe aquí. E, por tanto, non temos que esquecer as pequenas de hoxe, que son o próximo futuro, as mozas de 5, 6, 7, 8 anos, que elas en estes momentos están gozando coas matemáticas, teñen unhas matemáticas por descubrir, pero elas teñen que ser tamén as protagonistas das matemáticas que están esperando por elas. Entón, é o momento de impulsalas, de que esa enerxía que teñen e no momento no que se consideran tan capaces como os seus compañeiros, iso perviva e iso as acompañe para achegarnos respostas a moitos problemas que están esperando por elas para ser resoltos. Quero tamén acordarme das mozas que están estudando en estes momentos carreiras de ciencias que necesitan tamén esa enerxía, tanto se o seu número, a súa porcentaxe está dentro da normalidade, como se están dentro das singularidades. É importante que saiban que sempre houve outras que fixeron ese camiño e que elas serán facedoras do camiño para as que veñen por trás. E as que están ocupando esos primeiros chanzos na vida universitaria, bueno, pois telas tamén moi presentes para que poidamos axudarlas como nos axudaron a nós a ir recorrendo este camiño. Somos moi conscientes de que existe tamén o relato de que este día non é necesario, pero precisamente é o dato e son os números os que matan ese relato e en estes momentos temos que seguir poñendo en valor o 8 de marzo. Polas que o fixeron antes e polas que van a facer no futuro. Quero dar as grazas a todas as persoas que nos axudaron a que isto hoxe sexa unha realidade, que o mellor hoxe teñamos uns postos de representación e visibilidade que nos permitan despexar esas incógnitas que outros descoñecen. E, sobre todo, desexar a diversidade, que no futuro ese equilibrio, esa ecuación da equidade entre
persoas que aportan diversidade aos equipos sexa unha realidade, porque dende a diversidade as solucións serán moito máis ricas e os problemas serán resoltos con moito máis eficiencia, porque temos moito por facer e moito por resolver. Feliz 8M no 2025. Depuis la nuit des temps, les femmes, nous sommes le continent noir.